Eu sei como o futuro está arruinado e que pensan que son unha especie de monstro. Así estás perfecto. A historia que che vou contar é a do rei Pigmalión de Chipre. Que supoño que usan a túa Galatea, non? Non che gusta que me mova? Non fas máis que promesas que logo non podes cumplir. Creo que me estou arriscando demasiado por alguén que non merece o amor que lle ofrezo. Non me jodas, tío. Pero quen está arriscando aquí? Por que choras? Que es un marica cobarde que non se atreve a loitar por min. Mira, teño unha sorpresa para ti. Vamos aquí aos que che envío. Por favor. Quero